Ola, bos días. Vamos a continuar co tema da imunidade, cas anomalías do sistema inmunitario. Entonces, a ver se hoxe rematamos a explicación do tema do que temos que explicar, bueno, polo menos explicar unha vez, inda que despois adiquemos tempo a repasar. O primeiro que fago sempre cando empezamos a clase é preguntar se na última clase hai algunha dúbida. Entonces, o último que explicamos outro día era o VIH. Entonces, era un tipo, está entrando Raúl, un tipo de coronavirus que ademais é un retrovirus. Entonces, ¿qué significa eso? Bueno, pues lembrade que o VIH, que ácido nucleico ten dentro? ARN. ARN, moi ben. Pero, por exemplo, outros virus, tamén, outros desta familia dos coronavirus tamén teñen ARN e, sin embargo, non son retrovirus. Por exemplo, o virus da gripe. Que ten de especial o VIH? Bueno, que cando consigue, como explicamos no vídeo de onte, e vedes aquí na páxina 435, é capaz de entrar dentro da célula, porque aparte de ter a cubierta proteica, o ARN ten unha cubierta membranosa que fai que a célula pense que é tamén como un ser vivo, péganse as membranas, se fusionan, e vai entrar a cápside. Unha vez que entra dentro, se rompe, e libera o ARN. E ese ARN se transforma en ADN, eso é especial. A transcripción inversa, que só fan os retrovirus, convirten ARN vírico en ADN do virus. Importantísimo. Despois, ese ADN, no caso do VIH, se pode integrar ao ADN do linfocito que está infectando. Como se chamaba eso? Cando se integra o ADN do VIH ao ADN da bacteria. Que fase é esa? Fase de latencia. Fase de latencia. Muy bien. Santos, os estás aí activo, así me gusta. Fase de latencia, vale? E despois, que pasaba? Bueno, pues en calquer momento, esa fase de latencia, que é cando un infectado é seropositivo, está entrando Antía, pois está latente, non padece enfermidade, pero de repente o ADN empezase a multiplicar e que vai a facer? Vai a sintetizar ARN mensajero para formar novos virus. Entonces se forman cápsidas e rómpese o linfocito, bueno, non se rompe, perdón. Neste caso sale como formando yemas. Acabo de decir un erro, que se rompe son os ciclos lítico e lisoxénico. Aquí, precisamente, o VIH forma estos abultamentos que vedes aquí, vale? Isto é máis ou menos un resumo deste ciclo. A ver, algunha dúda? No. Bueno, lembrade que cando entran tres enzimas que se explicábamos no vídeo, e das tres enzimas, a máis importante é a transcriptasa inversa, que é a que vai a catalizar, ou a reverso transcriptasa, a transcripción inversa, o paso de ARN a ADN. Eso é importante. Ahora, como se contagia o virus do SIDA? Pois o sabíamos, non? Vía sanguínea, sexual ou a través da xestación. As fases da SIDA tendes que diferenciar a fase asintomática, saber o que é un individuo seropositivo e logo cando se manifesta a enfermidade se ten síntomas, que mencionábamos cales eran os máis importantes. É saber como se pode tratar a enfermidade. Bueno, pois a enfermidade normalmente trátase con retrovirales, pero noutro vídeo que teño igual que ese, que os que puxen outro día, pero que logo falaba de como se estaba tratando actualmente o VIH. E se pode tratar a varios niveles. O que máis frecuente son os antirretrovirales, onde non me lo dixe, pero se pode intentar bloquear que se produzca a entrada da cápside. Todos os procesos do ciclo do virus non que interveñen enzimas se poden bloquear. E hai medicamentos e fármacos que actúan a cada nivel. Pero os máis empregados son os que inhiben a transcripción inversa. E despois o método ELISA para detectar a enfermidade. E que están investigando se consiguen vacinas. Isto foi o que explicamos onte. Se non hai dúbidas, vamos a comezar o novo, vale? Entón, vamos un pouco máis despacio. A pregunta de hoxe, pois vainos a falar das células cancerosas. Que pasa cas células cancerosas? Primeiro, definir o que son e despois por que
porque escapan do sistema inmunitario. Non? Entonces, vos decía que o cancro son células que teñen unha elevada capacidade de división, pero que ademais son células que deixan de ler os seus xenes, deixan de realizar a función que lle corresponde. Todos sabedes que era moi importante xa de cursos anteriores e deste curso o concepto de diferenciación celular, verdad? A ver, hacer así unos segundos de reflexión, que era eso de a diferenciación celular, que o sabedes todos. Pensade, que é o que fai que unha célula do noso corpo sea diferente a neurona, do músculo, do glóbulo, porque Que se especializan. Exacto, porque se especializan. Bueno, vamos a ver, cantos positivos lle teño que pôr hoxe aos santos? E os demais, vou mirar a ver que estades facendo. Los que non conectáis el vídeo, moi mal, porque así os tenía que os veía la cara. Outro día si los conectáis. Bueno, repito, lo que está diciendo Santos, que era un poco en tono de broma, pero que es cierto, es que las células, cuando se diferencian, lo que hacen es leer genes específicos, transcriben unos genes determinados. Entonces, cuando leen esos genes, os transcriben, se van a diferenciar e van a realizar unha función concreta e van a formar un tecido concreto. Bueno, pues de repente, as células dun tecido deixan de leer os genes que lle corresponden. Son células que deixan de obedecer e, ademais, se multiplican a lo loco. Entón, temos aquí un debuxo que entendes no libro que representa moi ben o que son o concepto de células do cancro. Tendes aí como se desenvolve un tumor. E vos aparece nun tecido unha célula así un pouco máis oscura arriba de todo, non? E vos dice que sería pois unha célula que cancerosa, que deixa de funcionar ben e que empeza a multiplicarse. Pero enseguida vedes que esa célula se multiplicou e formou un montón de células iguais a ela, pero está localizada nese tecido. Eso chamase un tumor benigno. Ora, fixadevos no debuxo, cando esas células empezan a invadir outros tecidos, e chega un momento que alcanzan esta franja do medio, que é o torrente, o vaso sanguíneo, o torrente circulatorio, esas células tumorales poden estar no torrente circulatorio por aí nadando hasta que de repente invaden outro tecido. Entón, é cando se estamos falando de un tumor maligno, cando esas células invaden aos vasos sanguíneos. E se despois chegan a afectar outros tecidos, pois prodúcese metástase, se estendeu, non? Esa división celular. Entón, eso en líneas xerais, como se desenvolve un tumor. As células cancerosas, entón, por que? A ver, por que un bebé nace con todo ben e de repente ao longo da súa vida, a veces na infancia ou a veces no período de adultos ou de adolescentes, desenvolve un cancro? Por que? Pois hai varias causas, non? O máis frecuente é que nós teñamos un oncoxen, un xen para esa enfermidade. Entón, tes un cambio no material xenético. A veces eses cambios, esas mutacións, son producidas porque nos expomos a radiacións físicas ou a sustancias químicas que tú tes un ADN correcto, pero que ao longo da tua vida, con esas sustancias químicas e con esas radiacións, vai a cambiar. E a veces pode o teu ADN cambiar e conseguir unha ventaxa, pero outras veces produces unha enfermidade. Entón, aqueles axentes que producen esas mutacións malignas chamanse, pois aí o tendes, carcinóxenos, non? Ou canceríxenos. E que sería? Pois a mellor exposición excesiva aos rayos ultravioleta, ou se falamos de radiacións cando a xente se somete a un escape nunha central nuclear, ou radiacións dos móviles, dos microondas, nos estamos rodeados deso. Pero unhas persoas desencadean a enfermidade e outras non, porque tamén depende de como sexa o noso ADN, de como sexan os nosos xenes, non? Entón, sabemos que hai unha serie de sustancias físicas e químicas que poden producir mutacións. Eso sería unha mutación inducida e provoca o cancro. Outra vez son os virus, os que poden, de alguna forma, activar un oncoxen. Por exemplo, vos sonará, que se o pon aí, o virus do papiloma, que é un virus que afecta ao cáncer de cuello de útero. E como hai unha idade, non recordo se os 12, 13 ou 14 anos, que as nenas
creo que cuando están en terceiro da ESO, segundo, terceiro, se poden vacunar para que ese virus, pois si lle infecta, non lle acabe desenvolvendo ese cancro. E despois, bueno, pois eso, a importancia que ten que nos teñamos os xenes ben. Claro, se do mellor dúas persoas co mismo xen, co mismo ADN, se unha, pois vamos a supor, o que está facendo fumando toda a súa vida moitísimo, os alquitráns do tabaco son inductores de mutacións nas células e provocan cancro a distintos niveis do aparato respiratorio e outras persoas, a mellor, cos mesmos xenes, pois se non desencadea ese contacto a esas sustancias, pois a mellor non se desenvolve a enfermidade. Entonces, xa sabemos o que é o cancro, pero vamos a falar da relación que existe co sistema inmunitario. Entonces, tendes aquí cancro e a resposta inmunitaria. Entonces, resulta que existe a posibilidade de que o noso organismo, que aparte é así, o noso sistema inmunitario detecta a presencia desas células tumorales. Cando esas células empezan a multiplicarse no noso organismo, pois vamos a xerar pois algunha especie de defensa que normalmente corre a cargo dos linfocitos T citotóxicos. Entón, os antíxenos tumorales serían as sustancias que está generando esa célula cancerígena que está nun tecido e iso é detectado, esa sustancia extraña que antes non existía, polos linfocitos T, que son os que reconocen células extrañas, e poderían eliminar esas células tumorales. Que pasa? Que un linfocito T citotóxico, pois a mellor pode eliminar algunha célula tumoral, pero claro, se ese tumor se estende, se volve maligno, o noso sistema inmunitario é insuficiente. Entón, é como se nós temos a forma de combatir as células cancerosas, pero sempre que sean, pois claro, que non se estendan, que sean poucas, e aquí vos representa un debuxo de dúas células. Vedes o debuxo A e o B, e vedes que o A pois está representando unha célula que ten na membrana pois unhas proteínas, unhos antíxenos de superficie, unha proteína, como pode ser un glóbulo vermello cando tes sangue do grupo A, pois ten o antíxeno A, ou o glóbulo vermello cando tes sangue do grupo B, antíxeno B, ou o glóbulo vermello cando eres do grupo AB, que ten os dous. Bueno, pois aquí hai unhas proteínas que son nosas, chamamos de antíxenos de superficie, pero vedes no outro que pon antíxeno tumoral, esa mesma célula, cando está enferma, cando ten o cancro e deixa de funcionar, sintetiza unha proteína nova que non existía antes. Esos son os antíxenos tumorais. Entón, son os que poden ser detectados por os linfocitos T citotóxicos. Está? Sí. Seguro? Sí. Bueno, entonces, a día de hoxe, os métodos máis efectivos para combatir o cancro se os sabedes, non? Que é a detención, a medicina preventiva. Entonces, son revisiones, métodos preventivos, revisiones periódicas, tener unha alimentación sana, tomar, pois eso, moitas froitas, verduras, que aporten vitaminas e sustancias, evitar estar en contacto con sustancias, pois como as que falábamos antes, que produzcan mutacións, e despois os tratamentos poden ser a radioterapia, a quimioterapia e a cirurxía. Cando temos unha zona tumoral que dicen, bueno, pois está localizado, vamos a estirpalo, evitamos que se estenda. E ainda así, a veces o combinan con radioterapia ou con quimioterapia, que son pois, sustancias químicas, neste caso da quimioterapia, no caso da radioterapia, pois mediante radiacións, que o que pretenden é matar. No, a radioterapia é como se queimara células, non? O que pasa é que a veces queima as cancerosas e as que non son cancerosas. É como a quimioterapia é efectiva, pero a veces ten efectos secundarios porque daña ou fai agresións noutros tecidos. Isto había que sabelo tamén. E agora rematamos pois co tema dos trasplantes, como influye a inmunidade no reconhecemento de tecidos. Bueno, todos, seguro que isto que vamos a explicar ahora se o sabedes todos. Cando teste que pois non sei, pois imaginadevos persoas maiores que ao mellor pois queren porse un implante dun dente, non? Entonces,
pois están metendo ali, miranlle a encía, se teñen oso, atornillanlle para porlle un dente. Pero a veces, pois unha persoa que ten a mellor 70 ou 80 anos ten un desgaste da mandíbula, do oso da mandíbula. Entón, a mellor a dentista lle dice, bueno, pois vamos a, non tes sitio para porte esta prótese fixa, vamos a facer co plasma sanguíneo teu unha especie de masilla para reforzar o oso. Entón, eso podese facer. Por qué? Porque como son células do teu propio corpo, non hai risco a que haxa un rechazo. Porque cando a nos están introducindo no corpo células que proveñen de outros seres vivos, pois o que solemos facer é identificalas como sustancias extrañas. Entón, identificamos ese antíxeno e que vai a facer? Pois un rechazo. Entón, cando o que nos están introducindo son órganos transplantados, que o que vos pon aquí, rexeitamento dos transplantes, se a ti te van a pon un riñón, que teñen que facer? Pois primeiro teñen que debilitarte as defensas, teñen que facer que o teu sistema defensivo se quede hecho polvo e te aíslan. E entón te tienen que meter en el hospital, en unha zona en donde non haxa contacto con ningún outro virus, nin bacteria, nin nada, porque te debilitaron as defensas. Para que? Para que te introduzcan o órgano e os teus linfocitos non se aceleren e non o identifiquen como estrano, porque senón poderíase producir un rechazo que incluso se pode causar a morte. Os responsables de ese recoñecemento desas células, como son células as que van nos órganos, que linfocitos serán, se son células? Quen se encargaba da inmunidade celular? Los B. Alto, que se non os dormís. Linfocitos B. No, de la celular. Quen se encarga da inmunidade celular? Pois se non son os B, quenes serán? Os T. Os T. Non hai máis opción. B ou T. Entón, os linfocitos T recoñecen as células extrañas e se produciría un rechazo. Pode haber hasta 3 meses. Coñecedes a alguén da vosa familia que teña algún trasplante de algún órgano? No. Non? Bueno, pois non é unha cousa tan rara. Entón, primeiro aquí, na primeira parte, rexeitamento do trasplante, que poden facernos autoinsertos, é dicir, o que vos decía antes, nos poden por algo do noso propio corpo. Entón, aí é máis fácil. Poden pornos de outra persoa. Iso inserto. Que pasa aí? Pois que teñen que mirar se temos os mismos antíxenos ou non. O normal é que as persoas da mesma familia pois sea máis fácil que se podan facer trasplantes, pero non sempre. A veces hai que analizar e ver a lo inserto e cando se produce pois de outra persoa tamén, pero que ten perdón, lo dije antes mal. Iso inserto é cando son persoas pois da mesma dotación genética que prácticamente é imposible, porque cantos semelos monocigóticos hai no mundo? Pouquísimos. Entón, o normal é o aloinserto, cando che pon de outra persoa. Pero tamén pode haber de animais. Entón, bueno, eso é menos frecuente de outra especie, pero chamase xenoinserto. Entón, bueno, inda que estos tipos, eu non vos vou a preguntar estos tipos de insertos, pero sí que vos sonen. Ahora, o rexeitamento dos trasplantes, sí, os linfocitos T recoñecen as células extrañas, os antíxenos de superficie, e entonces os identifican e os queren destruir. Aí tendes o proceso de como poden desencadear unha resposta, primeiro humoral, fabricar anticorpos e despois activar a resposta celular. Como tampouco é unha cousa que soan preguntar moito, simplemente o citamos. E por último, fixádevos que nos vai a volver a repetir o que xa vimos fai uns días. Inmunidade, inmunoterapia, a inmunoterapia. E aquí vai nos a falar, fixádevos a última lección do libro. A última lección, a última folla do libro, dedícana aos soros e ás vacinas. Xa falamos deso no principio do tema, cando describíamos a inmunidade do tema 19. No tema 19 hai 2 temas de inmunidade. A teoría da inmunidade e as anomalías. Entón, cando describimos a inmunidade, falábamos da inmunidade natural, adquirida, e había un cuadro verde, se vos acordades, que clasificaba
os tipos de inmunidade natural, activa e pasiva e artificial, activa e pasiva. Bueno, pois isto hai que gravalo na cabeza. Escribide aí ben onde pon Soros. Inmunidade artificial, que? Que apellido falta? Sueroterapia, ¿es activo o pasivo? Pasivo. Bueno, con esto demostrádesme que nadie estudiou nada. Soros, inmunidade artificial pasiva. Vale? Inmunidade artificial pasiva, o escribides aí. É unha medida curativa, porque xa se están pondo os anticorpos. Estades escribindo, repito. Soros, inmunidade artificial pasiva. Directamente nos poñen os anticorpos, non temos que facer nada. Os nosos linfocitos non fan nada. Entón, é unha medida para curar, método curativo. A vacina, a inmunidade, que apellido llevamos por? Activo. E artificial, moi ben. Artificial activa. E que facemos na vacina? Son os nosos linfocitos os que fabrican os anticorpos. Entón, fabricamos os anticorpos, vale? Entón, inmunidade artificial activa. E, ademais, nas vacinas, o que vai a pasar é que non curan. É unha medida preventiva. Entón, método curativo, a soroterapia e a vacinación, método preventivo. Ademais, vamos a comentar que hai varios tipos de vacinas. Uno por nun zoom. Ai, perdón. Mirade, todos sabedes de cando erades pequenos que os ibades a vacunar, que con máis frecuencia, que vos decían, ao millor, esta vacina cunha vez chega, esta vai dar reacción, non, dentro de X meses vamos a dar outra dose. Entonces, tipos de vacinas. Entonces, tendelas aí clasificadas, a sabedes o que é unha vacina, que cando nos están inyectando o antíxeno atenuado, a veces morto, ou unha célula. Entonces, por eso fai as diferencias. Cando nos poñen o microorganismo atenuado, que sería así como flojiño, non? Nunha soa dose, entonces aí vos dice que claro, que o caso das vacinas, por exemplo, da tuberculose, do sarampión e da rubeola. Non que non dedes todos os exemplos, que sepades os tipos. Un tipo atenuado. Outro tipo é cando nos meten o microorganismo que está morto. Entonces, que pasa aquí? Pois que vos dice aí que poden ter que administrar varias doses para que sea efectiva. E vos dice pois a polio, a rabia, a cólera, e despois as que non son microorganismos, que son moléculas. A veces hai moléculas que nos infectan, que teñen unha proteína que nos causa unha infección. Entón, cando nos poñen vacinas con macromoléculas antisénicas que pertencen aos microorganismos, pero que son moléculas, entonces, isto a veces é difícil de extraer grandes cantidades desa vacina. A veces tamén teñen que facer varias doses, depende do tipo. E son a meningite, a difteria, o tétano. Entón, simplemente saber ben o que é a soroterapia, a vacinación, e citar os 3 tipos de vacinas que pode haber, por microorganismos atenuados, mortos ou macromoléculas antisénicas. Con isto, fixadevos ben, remato o que vos tiña que explicar. Entonces, vou a deixar de compartir a pantalla para ver se nos podemos ver casi todos. Teño aquí, bueno, os que non tendes imaxe, tendes audio, verdad? Sí. Vale. Bueno, pois mirade, o que xa vos lo dixen por un correo que vos mandei onte, non? Entonces, vos decía que a partir de ahora vamos facer unha sesión á semana, que ou puxen os xoves, pero a min en principio dame igual. Se vos te preferides outro día, o vamos a deixar concreto, para que eu xa non vos teña que avisar, que digades, tal día a tal hora temos clase de bioloxía. E o resto dos días, por favor, que tiñas clase conmigo, tendes que entrar no blog. O que vou a facer agora, o que vades a facer vos, se vos fixades en moitas materias, os están mandando cousas por escrito para recollelas. Eu mandei algunhas antes de Semana Santa e tuve moi pouca interacción. Algúns sí, pero mellor a mitade da clase ou menos.
Que pasa? Que ahora vou a dedicar varias semanas, polo menos 2 semanas, a que entre todos vayamos a estudiar, vayades a estudiar a terceira evaluación, que vai a ser os microorganismos e a inmunidade e os problemas de xenética. Entón, os vou a mandar algunha tarefa cada día que me vades a mandar. Algúnas van a ser de copiar, o sea, de teoría, pero non me gusta moito, pois vou a decir por qué. Algúns exámenes que me mandades, eu sei que os facedes, que levades tempo a facelos, pero eu doume perfectamente conta de cando están copiados por un corrector ou cando se busca unha información en Google. Iso non vos sirve para nada. Entonces, a min, eu prefiro que cando poño, vou por poucas preguntas cada día, pero se poño 5 preguntas, que as contestedes mirando vos polo libro, por os apuntes, vendo o vídeo que eu expliquei, e que tú que contestes o contestes tú, porque eso se vai a quedar na cabeza. Se colles e copias e mo mandas, ala, así vea, ya sabe que se lo mandé, vale, pero realmente non lo sabes. Entonces, vou a procurar non porvos moitas cuestións para non saturados, que conste que eu quizás esa das profesoras que menos exercicios os mandei escritos. Eso sí, mandei vos sempre estudiar, pero penso que non me fixestedes caso, porque notas un pouco, mellor estou equivocada e estudiades ahora. O que tendes que fazer é estudiar de inmunidade e microorganismos. Entonces, quedamos para os xoves ou preferides outro día? Bea, Dime. a mí el día me da igual. ¿Podríamos ponerlo un poco más pronto? Sí, se non tendes outra clase, é que hoxe tiñades outra clase. Sí. Por iso puña 1:30 porque era cando tiñamos Ciencias da Terra. A min dame igual, cando digades. Todos. La de viernes. A que hora? Decidme la hora. A las 11, a las 12, a la 1, a las 10, a las... ¿A qué hora? Viernes a las 11. ¿Jueves o O viernes? viernes. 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 No, quinta, viernes no, que hay física, hay química y hay historia. A las 2. El jueves, sí. El jueves a las 12:30. Venga. 12:30 jueves. 12:30. El jueves a las 12. 12:30 jueves. Venga, Sí. sí. Todos, sí. Sí, David González, ¿sí o no? Sí, sí. sí, David González. sí. Sí. Carlos. Sí, sí. Bueno, estás en casa, te da igual. Manuel. Todos sí. Sí, sí. ¿No tenéis otra clase? Bueno, pues queda los jueves a las 12:30, ¿vale? A partir de mañana empezad a hacer las tareas y mandádmelas al correo, ¿de acuerdo? Y venga, ya veréis cómo todo nos va a salir bien. Bueno, un besito. Si alguno tiene dudas y quiere conectarse conmigo a nivel individual, me mandéis un correo y me lo decís. Si queréis que os explique, pues por ejemplo, una persona que me diga, mira, yo quiero que me expliques a mí solo esto, pues yo tengo tiempo, ¿vale? Bueno, chao chicos. Chao. Chao. Una pregunta. Dime, dime. Mañana teníamos clase a las 11. Ya no. No, empezamos si queréis, únicamente que si tú quieres, si tenéis alguna duda, sí. Vale. Como queráis. Yo mañana ya no voy a explicar. Vamos a hacer team, hay que hacer team y avisar a Chus, Hay que Sí, hacer sí. team, Sí, sí. Vamos a hacer ahora piña. Mandar 20.000 correos, mandar 20.000 correos. Bueno, a ver, escuchadme. Gemma, yo tenía organizadas todas las clases todos los días, ¿te acuerdas? Sí. Pero puse en el correo que al terminar la materia hacíamos una por semana. Pero a mí no me importa, si alguno queréis que nos conectemos para que os repase la inmunidad o lo que sea, yo lo repaso. ¿Me oís? Sí, Vale. algún día, pero mañana creo que tenemos clases ahora. Entonces lo dejo para la semana que viene y ya te digo el Ya, día. de entrada, la semana que viene y todas las semanas, fijo, queda los jueves a las 12:30, siempre Sí. conmigo. Una vez a la semana, segura. Y luego podemos añadir las que sean. Yo ahora voy a poner una vez a la semana porque lo que vamos a hacer es repasar la materia esta, de problemas de genética, de organismos e inmunidad. Y luego ya cuando empecemos el repaso de todo, de la primera y de la segunda, podemos poner más sesiones. Y ahí ya solo me voy a quedar con los que vayan al selectivo y con los que estén suspensos de alguna evaluación. ¿Me oís? Sí, vale. Vale. Vale, Cuando tú cualquier cosa o cualquiera me lo decís al correo y yo me conecto enseguida con vosotros. ¿Vale? Vale, genial. Bueno, Gracias. chao chicos, a vosotros. Chao.